Hola, hai alguén aí? Hai alguén aí? Somos do Clube da Galega. Pois nada, aquí estamos. Se queredes, agardamos un momentiño que vaya uníndose a xente. Xa vexo que vos unides pouco a pouco, vale? Xa somos dous. Genial. Moi ben, pois nada. Hoxe imos empezar polos Rolling Stones. Tanto Beatles, non? Pois vamos a darlle un tema do ano 68, do Beggars Banquet, a canción que abre o Beggars Banquet. Sabedes que os Rolling Stones, bueno, pois son unha banda que leva toda a vida nos escenarios, tiveron moitísimas etapas. Esta etapa dos Stones, a do Beggars Banquet, é un disco que é un antes e un despois na súa carreira, non? Até ese momento andaban un pouco atrás do que facían os Beatles, non? Case sempre coa súa propia personalidade, as súas propias influencias e intereses, pero levaban unha serie de discos que sempre facían un tempo despois o mesmo que facían os malditos Beatles, non? Entón, neste disco, no Beggars Banquet, desmárcanse un pouco de toda esta historia e imprimen unha personalidade distinta á súa música e fainos, pois, destacar a súa maneira, non? En toda esta historia. Toman as súas raíces de rhythm and blues e coa axuda de uns amigos que, bueno, pois consiguen un son distinto, máis ennegrecido, máis endurecido, pasando de psicodelia, pasando de pop art e todas esas cousas que estaban bastante difícil de feito para eles porque andiveran metidos en mogollón de líos, pasaran polo talego pouco tempo, estiveron un par de noites, nada máis, pasaron por varios suizos e, bueno, pasaron unha serie de marróns que de algún modo, pois, encauzáronos a reconducir un pouco a súa carreira. Entón, pois eso, no 1968 sacan este LP que se chama Beggars Banquet, o banquete do mendigo, e que empeza cunha canción que se chama No Expectations, sen expectativas, que ironía, non? E que é unha preciosidade composta por Mick Jagger e Keith Richards, aínda que é unha película de Jean-Luc Godard, do director de cine francés, na que se ve o proceso de creación desta canción, que comeza con Brian Jones amosándolles a eles dous, a Jagger e a Richards, os acordes do tema. O que pasa que pouco a pouco Jagger e Richards vanse facendo con eses acordes e Jagger escribe a letra, esa diabólica, un pouco... no, estou confundindo, estou falando de Sympathy for the Devil, pero bueno, é o mesmo LP, a seguinte de No Expectations. Esas sesións de Beggars Banquet tan interesantes que, bueno, non deixo de recomendar Sympathy for the Devil, precisamente, pero non imos tocar Sympathy for the Devil, imos tocar No Expectations, agora que xa estamos uns cantos, conto vos así estas historias, pero esta canción tan bonita que soa así.
No Expectations, Sen Expectativas, unha canción dos Rolling Stones de 1968. Vou botar un ollo a ver aquí que anda. Só por ver se tedes algunha suxerencia, algunha historia, pero, bueno, en principio teño un setlist pequeno feito aquí con algunha petición dos outros días, e máis, bueno, pois, con algunha sorpresiña, así para xente querida, xente que sempre está aí. Vale, vexo que temos aquí unha mensaxe. Bueno, perfil persoal de Facebook unha especie de ranking non, pero bueno, de lista así de orde, de suxerencia de orde na que se pode escoitar a discografía de Simon e Garfunkel. Parece que tivo bastante boa acollida. Nela, pois, bueno, puña os álbumes por orde de suxerencia por cal empezar se non coñecedes esa discografía de discos tan bonitos que teñen. Pois apetéceme facer, pois, unha canción do disco do álbum Bookends, tamén do 68, de Simon e Garfunkel. Esta canción, pois, que eu toco habitualmente con Gonzalo, se chama A Nice Pair. Mandrei un saúdo a Gonzalo e a todos os admiradores, admiradoras, o público potencial ou pasado de A Nice Pair, e esta canción que se chama America. Isto sigue sin cargar, bueno, sin cargar, ao final acaba aparecendo. Pero mentres tanto, pois vou mirando así. De todos modos, empezamos esta canción que se chama América.
versión libre de América, de Simon and Garfunkel. Simon y Garfunkel, como se di moitas veces. Pois, vamos a ver. Imos ver, aquí temos xa algúns comentarios. Hoxe trouxen esta taza. Cada día saco unha distinta. Esta é de Anita. Tutón. O copo Tutón. Moi ben. A ver, xa temos aquí, vale, xa vexo que estades aquí conectadas. Moi ben. Nudos salvajes, wow. Hoxe igual non, pero outro día pode ser. Vale, Emilio, Silvana, Miki, Carmela, Carlos Rego, carai. Que guai, moi ben. Daria, que tal? Alfonsito, Brais. Saúdos a todas. Mary, Isabel Salgado, Raúl, non estou sen birra tampouco. I'll be back. Hoxe de Beatles creo que non vai quedar moito, pero attention reflection. É verdade, outro día pediron cuidado con as señoras. Bueno, agora vou tocar unha canción de Keith West. Keith West é un favoritísimo meu. É un cantante británico, bueno, me paso de británico sempre, xa sabedes, pero me mola moito esa época. Son toda a psiquedelia británica, xa sabedes. O principio do xénero está cos inicios de Pink Floyd, de Syd Barrett, que son indispensables para comprender a psiquedelia de todas as épocas. E xunto a par, xusto con Pink Floyd, comenzaron unha banda que se chamaba Tomorrow. Tomorrow era un grupo de rhythm and blues, soul blanco, blue-eyed soul, que se chamaron, en principio se chamaban The In Crowd, la peñita guai, The In Crowd, a peña que estaba na onda, e de repente, pois, cara a finais de 1966, cando comenzaron Floyd, pois eles tamén se cambiaron o nome de In Crowd a Tomorrow e comenzaron a facer unha música máis avanzada, máis progresiva, máis psicodélica. Este grupo durou moi pouco porque moi guai, moi ben grabado en Abbey Road, o Dr. Mark West, é unha xoia de psicodelia, recomendo velo encarecidamente se non o coñecedes. As cancións son todas de Keith West. Que pasa? Que o produtor liou a Keith, o pobre de Keith Allen Hopkins, que era o seu nome real, para meterse nunha producción mastodóntica que se chamaba Teenage Opera, que era un proxecto que eran en galego a ópera adolescente. Este proxecto absorbeu tanto a Keith West, que acabou tanto coa súa carreira en solitario, casi prácticamente acabou coa Teenage Opera, coa ópera adolescente, e acabou con Tomorrow tamén. Pero despois deste proxecto, Keith seguiu compoñendo, seguiu sacando cancións, fixo que poido, e de verdade que tiña cancións moi boas. E a ver se me sai esta canción que tanto me gusta, que se chama On a Saturday, que é unha canción que composta por Keith West, que vou intentar facer o mellor posible. Alive.
On a Saturday de Keith West. Temazo, ¿verdad? ¿A que sí, Unai? Saludos. Agora vou intentar facer unha canción que yo teño un especial querencia, non? Un cariño especial a esta canción. Que xa vou dedicar a Anita, que está escoitándome dende a cociña. A ver se non a destrozo, porque é unha canción tan chula que aparte que teño a letra aquí diante, vou mirar así por ordenador, porque nunca, sabes, póñeme moi nervioso con estas cousas. Espero non fastidiarme demasiado. Despois contamos vos de quen é, moitos xa coñeceredes, pero en principio só así. ¿Cuánto tiempo vamos a emplear simplemente en buscar estas pequeñas cosas que nos dan la felicidad? Habitación realmente pequeña, comiendo pastel de manzana y viendo caer las migas sobre esos discos que tanto nos gustan. Llena de cosas que no sirven ya, las luces se han vuelto a prender. Mirando a toda esa gente que nos mira desde un cartel. Habitación realmente pequeña, mirando por la ventana, cuántos momentos pasados con mis botas de terciopelo. En el perchero solían colgar abrigos de gente que yo conocí. Sus caras pudiera olvidar, así es la vida y nada Aí está, Habitación realmente pequeña, máis ou menos tocada, unha canción de Los Negativos do seu magnífico álbum Picnic Caleidoscópico, que se non o coñecedes vos lo recomendo moi encarecidamente porque é das obras mestras do pop psicodélico español, dos 80 neste caso, pero bueno, de todas as épocas. Cancións preciosas, inmortais, nos llenan de felicidad, como esta habitación realmente pequeña. E agora que máis? E agora imos cantar, outro día estábamos cos Small Faces, e hoxe pois imos dar a unha dos Who, por exemplo. Sí, por que non?
1, 2, 3. So sad about us. Que triste, horroroso, non? So sad about us, de The Who, canción de Pete Townsend. E agora vou facer unha carallada por paga de cumpre. Bueno, varios. Pero hoxe vou dedicar esta canción a Fon Botana, que está de cumpre, así que Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Fon Botana. Happy birthday to you. Hala, chao. Happy birthday, Fon Botana. Imos a matar así con un par de temas. Esto fue así un chiste, ¿no? Vai xente por aquí. María José. Peñita así. Imos cantar unha canción dos Remains e xa me vou a despedir de vos. Esta próxima semana estaremos mércoles tamén ás 8:15. Oh
para despedirme vou pedir un cubata agora. Vou tocar unha canción de Espiño, unha canción miña que me pediron xa unhas cantas veces e ainda non a toquei nestas sesións. Pois nada, até mércores que ven quedamos con Florinda, que ya dedicamos á xente da Unitaria, porque sabedes de que vai esta canción, supoño. Sen dúbida, Florinda, adoro o teu humor, o teu humor, Florinda, é o rei do meu mellón. O sol contigo chega, cambiar o resplandor, os días moi felices, Florinda trae amor, Florinda trae amor. O que te pasa que es moi lento, non pillaches a unha de Florinda? O que me pasa que non sei como dicirche que é un nivel superior. O que te pasa que es moi lento, non pillaches a unha de Florinda. Florinda trae amor, Florinda trae amor. Regoiro de Florinda é o que tentes vos. Se un día ti faltaras, que sería de nós, que sería de nós. O que che pasa que es moi lento e non pillaches a unha de Florinda? O que me pasa que non sei como dicirche que é un nivel superior. O que che pasa que es moi lento e non pillaches a unha de Florinda. Florinda trae amor, Florinda trae amor, Florinda. Graciñas. Graciñas, até mércores.